O sindicato, sobre todo a CGT, eu falo da miña organización, foi o primeiro que se revoltou, foi a organización que reconoceu que esa crisis fora o mundo económico, o gran capitalismo, que creara esa crisis, e que hoxe os pueblos en Francia ou noutros países nos cinco continentes, que non que tiñamos que ser nos as vítimas desa crisis a pagar por eles. E a organización sindical do Partido Comunista, con meto en paralelo, foron os primeiros que chamaron a folguear, a facer manifestacións, a facer manifestacións contra eses grandes capitalistas, e sobre todo en Francia, porque defendíamos xa o interior da nación, e ao mesmo tempo defender outros países, como era o caso de Grecia, como era o caso de Irlanda, como foron os casos de outros. Sempre estuvemos, e penso que outros países tamén reivindicaron, afolgaron, a manifestaron, pero penso que Francia foi unha das nacións que se opuxo a esa voluntad do poder capitalista a facernos pagar o deudas ajenas que non tiñamos nada que ver. Francia sempre tuvo, e sobre todo a CGT, foi no pasado, aunque non o sea tanto hoxe pola falta de forzas a desafiliación, pero sempre foi un pouco escaparate do sindicalismo mundial. Fixo cando fora a Guerra Civil Española, que foi a unha organización sindical que sempre lle trouxo axuda a España naquela época. Francia foi, a CGT francesa, foi a primeira organización sindical a combatir todas as injusticias de unha guerra contra o capitalismo. A cando se den conta, que nos demos conta, que esta crisis fora unha crisis imposta polo capitalismo, non podíamos quedar carmar nos bolsillos sin dar unha resposta fuerte, e que logo o pueblo e os outros pueblos do mundo viran que isto era unha loita toda de clase obreira que tiña que levar adiante. Entonces, nese momento coincidiu que había a crisis e tiñamos a reforma da política conservadora que nos querían e que nos levaron adiante sobre a aumentación de tempo de traballo pa jubilación. Entonces, efectivamente, levamos unha loita en paralelo, unha contra a crisis, e contra os países, contra o FMI, contra o Banco Central Europeo, contra todos eses poderosos que deteñen a planeta, e ao mesmo tempo contra a política que se levaba no país pola reforma das jubilacións. As loitas ali, as manifestacións que levamos, eran organizadas confederalmente, e levámolas todos o ramo cual fora. Na construción, efectivamente, porque era un dos ramos que máis repercusión lle ten polo feito da edad. Polo feito da edad, entonces, estuvemos sempre en punta, con folga nas empresas, con manifestacións a cada vez, que se fixeron, sempre estuvemos na punta das manifestacións. Pero digo que non foi só a construción. Os partidos de izquierda, os socialistas, o Partido Comunista e todas as organizacións sindicales non tiñan a mesma impulsión que tiña a CGT, pero que todos chamaron, e levámoslo dunha maneira que estuvemos 2 anos manifestación tras manifestación. Efectivamente, co final non se ganou nada, pero demostrouse ao goberno que ainda hai forzas no país pa salir á calle. A clase traballadora quedou moi, moi afectada despois de ser 2 anos que se fixeron seguidos manifestacións, porque foron días que se perderon de sueldo.
e non se conseguiu nada. Non se conseguiu nada, e ali houve dúas negociacións seguidas. Houve a negociación da jubilación, que é a da Seguridade Social, e logo houve outra negociación, que é unha jubilación complementaria, privada. Temos dúas jubilacións. E na segunda xa non houve ningunha manifestación, porque as organizacións sindicales encontrábanse cunha gran dificultad a volver a chamar a unha movilización, sabendo que non íbamos a ter ao mellor a impulsión nin a voluntad dos traballadores de novo a volverse a movilizar, porque se perderan moitas fuerzas, moitas energías e moito diñeiro durante dous anos que fixemos ali manifestacións. E iso tamén influye na cuestión da sindicalización. Influye porque comentábache que estamos en baixa de afiliación. E esa baixa de afiliación ben debido aos feitos de pérdida de direitos. Hoxe xa non estamos o ataque, senón que nos encontramos nunha situación a defensiva, de poder manter os direitos que temos adquiridos, máis ben de loitar por outros novos direitos. Pero penso que é unha situación, sobre todo europea. Veixo que os sindicatos, como comentaba antes, en Grecia, saliron, desgraciadamente, hoxe temos un poder político canque sen de izquierda, como é o caso, non me quero meter na política española porque non vivo aquí nin quero, pero anque sean socialistas, están levando unha política de direitas. Demostrarono sobre a jubilación tamén, a 67 anos, e a iso teño tamén que dicir ao mellor a CIGA que sí, que foron fortes de convocar unha manifestación cando foi en xeneiro, e os que, sin querer a crítica nin moito menos, pero que nun mes as organizacións sindicales estatales, non, que se dice, negociaron e firmaron tamén por unha jubilación aos 67 anos. Hoxe temos un gobernador alá, un presidente que é un desgraciado, hasta inclusive un fascista, porque non hai... E o feito de que me comentar co punto de que hoxe serviuse do electorado da extrema direita, conseguiuse ao momento dado, como non soube cumprir todas aquelas promesas que levou adiante, ese mesmo electorado da extrema direita volveron ao punto de salida de onde estaban antes con o partido do Fronte Nacional, que é o Le Pen. Políticamente non penso que hoxe podamos estar en capacidade de poder mobilizar o pueblo de izquierda, porque vamos a ver o que se pasará ahora en 2012, que hai novas elecciones presidenciales. Espero que izquierda entre, pero é unha izquierda que non é a nosa. O socialista non é a política, e menos se nos meten o presidente que pretenden presentar os socialistas, que é o Dominique Strauss-Kahn, que é o director general do FMI. Non vexo como ese señor pode levar unha política de izquierdas, sendo un dos homens que está afamando a mitad da planeta, e que está ao servicio do capital.